batalla contra a arrogancia e o continuismo, contra os acordos de conveniencia partidaria da mesma inesquerda e da direita continuista. Queremos decidir sobre o modelo de cidade, sobre o Vigo que necesitamos e desexamos. Queremos dar paso a unha nova etapa política e decidir sobre as nosas vidas e o noso ámbito territorial, sexa o normal. Queremos conformar un proxecto que regenere o espazo da representación municipal e o seu funcionamento. Vou presentar a Vanessa Álvarez, que é a que fixo toda a imaxe gráfica da campaña. Pois eu quería dicirvos que nada, que aquí temos decidido Vigo, vale? Un novo proxecto, un novo concepto, que xa nos explicará máis adiante en profundidade. Lo que estamos vinculados polo de agora, un grupo de 8 persoas, pois cada un capacitado para levar unha das partes, vale? E a miña parte, pois, a da creatividade, a da imaxe gráfica. Ainda que eu considero que máis creatividade ten que haber, bueno, pois nas propostas que se van facer no proxecto, etc., que sabes que estás máis adiante. Entón, nada, eu coa imaxe gráfica o que quería, bueno, dicir antes de nada que para min foi unha maravilla como diseñadora que me deriva nesto, pois porque considero que aí está que cando te chega un proxecto con tanta carga ideolóxica, tens que estar de acordo, tens que por paixón, vale? E que senón, pois, polo menos eu como diseñadora non sería capaz de facer nada con respecto a isto, vale? Entón, bueno, como ves, está inundado todo da comarca do partido. O que se inventou foi eso, pois, por Miguel, vale? Con ese círculo que é onde nos unimos todos, o máis igual, vale? Fora de todas as imaxes de outros partidos ou outros totalitarismos que pode haber, con esa bandeira de Vigo que nos lembra tamén o antigo marca dos tranvías, unha imaxe moi preta a nós, e aí está arriba con esa tipografía tamén en minúsculas, non maiúsculas, vale? Cercana a nós, sempre todo cercana a nós, cercana a Vigo, cercana a decidir, que é algo totalmente persoal e transmitible, non? Decidir, o que vamos a facer, verdad? Parece. Ante todo, boa tarde a todas e a todas. O que vou facer é berrar un pouco porque non hai nada. Preferiría non berrar porque falar berrando é bastante complicado. Parece que estás cabreado, non estou cabreado. Estou contento de termos a todos aquí, familia e amigos. Por que neste momento eu vou facer unha candidatura de peligros? Eu vou facer unha candidatura porque estamos nun momento de que xa non se pode máis. Eu considero que PP e PSOE neste momento nun país normalizado e democrático estarían ilegalizados porque eu creo que teñen como unha especie de son algo similares a un tipo de mafia. Realmente están desde o ano casi 75, desde a morte do dictador, mantendo un sistema absolutamente corrupto. O que comezou sendo amiguismo desde as primeiras eleccións municipais, comezou sendo algo normal, todos pensábamos,
Pero é normal que metan a un amigo, porque é amigo, é mellor que metan a un amigo que a un enemigo. Todo isto se foi complicando de tal maneira que o nepotismo ten carta de naturalidade. Neste momento, todo o mundo ten amigos, pero todo o mundo que está na política ten amigos en todas partes, colle o que pensa que é deles, porque non rouban, senón que colle o que pensan que é deles. Durante 40 anos estivo Franco e foi así. Durante 40 anos, desde o ano 75, están eles e está sendo exactamente igual. Chegou o momento, moitos consideramos, non son eu o que considero, eu cheguei a esta conclusión por moitas conversas que tiven con moitos dos e moitas das que estades aquí, que levamos anos falando do mesmo, de que realmente un momento non sei que ten que pasar máis. Ten que haber unha ruptura democrática, ten que haber algo contra esa mediocridade que reina, que neste momento son os mediocres os que gobernan, en cualquier sentido. Secuestraron a cultura para manipulala, secuestraron a democracia para facer unha serie de leis que te permiten continuar roubando de unha maneira totalmente legal, non legítima, mas totalmente legal. E poden facer cousas exemplarizantes, como fechar, por exemplo, 53 tendas na pedra. Se fechan 53 tendas na pedra, como se aquí non soubéramos de toda a vida que o contrabando existe desde hai non sei cuántos séculos. Podemos non estar a favor de que exista ilegalidade. Consideramos que hai outras moitas cousas que serían exemplarizantes, como tanta xente que neste momento está no poder e continúa roubando e roubando e roubando. Entón, eu non quería falar demasiado da corrupción, porque creo que xa afecta todo o mundo sabemos máis de corrupción que de nada. O que vou falar é máis do plantexamento da candidatura que apresentamos para o mes de maio. A idea fundamental é que estexan nesa candidatura persoas que nunca tiveran un cargo político. Porque eu considero que todos os que tiveran cargo político, se non son corruptos, viron para outra parte, ou taparon o nariz para non ceder tanto, porque é imposible que non souberan o que estaba pasando, porque se o sabíamos os que non sabemos nada, os que están dentro saberían máis. Por tanto, nos conviña facer desde o primeiro momento este plantexamento, que hai que votarnos, teñen que marchar, hai que despedirnos como se estiveran nunha empresa. Eu non son xuiz, e iso lle corresponde aos xuíces decidir os delitos, pero a nos corresponde non aborrecer da política, non deixar de a política aos que consideran que son políticos profesionais. Non deberán existir os políticos profesionais. Ben, acabamos de falar. Os políticos profesionais, porque un señor ten que sair da universidade inmediatamente e meterse na carreira política? Primeiro que traballe no que sexa, e despois que vaya a carreira política, podendo ser 8 anos, non máis de 8 anos. Hai que limitar eses mandatos. Ninguén pode estar toda a vida metido en política e con un carrego político. Iso é unha das cousas que para nós é fundamental. Eu considero que para a política ten que ir xente que ten traballado na vida normal, na vida civil, e ademais que a política non é para xente que estudiou determinada carreira. É unha falsidade que nos veñen metendo na cabeza a todos. Si vemos todos os que están en política, normalmente son abogados ou economistas. Saíron da universidade, se meteron no PSOE, se meteron no PP e saben, listo, a vivir que son dos días. Por tanto, habería que diferenciar entre os técnicos, os expertos e a xente que fai política. Non podemos renunciar a facer política, non temos que ter medo a facer política. Ese apoliticismo activo que primeiro propugnou o franquismo, é dicir, a política é algo malo. Por principio, todos pensamos que a política é algo malo. Agora podemos pensar, non só é malo, é o hábitat dos corruptos. Por tanto, non é malo, é malísimo. Mas non é certo, é que lle deixamos os corruptos que continúen na política. Por tanto, consideramos que temos que ocupar ese espazo que nos corresponde. Temos que ocupar o espazo da política por un tempo limitado. Iso é fundamental. Estou tentando, e a miña idea desde o primeiro momento era que non debemos fuxir tamén desa linguaxe política que ninguén entende. Os políticos tamén inventaron unha linguaxe
para que ninguén entendese nada. Cuantas máis cifras dou e máis detalles dou, menos interesa a xente, máis sirve de disculpa. Mas a xente normal, a xente común, que é o que busca decidir Vigo, non ten por que saber de economía, non ten por que saber de dereito, non ten por que saber unha serie de cousas. Por que? Porque para iso estamos expertos. Para iso estamos expertos. Os expertos non teñen por que estar metidos necesariamente na política, necesariamente. Ten que ser a xente común que ocupe eses espacios. Que propomos para chegar ao Concello e que propomos a xente? Propomos decidir e propomos buscar sistemas que faciliten esa decisión. Quer dizer, existen neste momento, porque xa estamos no século XXI, existen internet, existen as redes, existe telefonía móvil e existe unha serie de métodos que nos poden permitir decidir a cada momento sobre política municipal, non sobre o tirador, non sobre o pomo da porta. Non hai que ser demagóxico, non hai que facer asembleas para decidir o pomo da porta, e menos asembleas de tipo exhibicionista electoral. O que buscamos é máis sistemas, desde o primeiro momento, que a xente poda decidir sobre o modelo de cidade que queremos. Non pode vir un señor que depende dun partido político que se pelexa con Compostela, que se pelexa con Madrid, que se pelexa coa Coruña, e decidir a política para nós, para as nosas vidas e demais. Con isto non me estou a referir exactamente ao señor que está neste momento. Non vou decir nomes. Me propuxo durante toda esta campaña non personalizar en absoluto ningún discurso, porque todos temos en mente quen é delincuente e quen non é. Por tanto, eu non preciso asinalar. Considero que a renovación supón tamén comezar a falar dunha maneira diferente, ser máis respeituoso coas persoas, criticar as políticas e decidir dunha vez, se pola miña parte fora, desde logo, ilegalizar o Partido Popular e ilegalizar o PSOE. Porque son dos partidos que levan casi 40 anos, e son, como se diría, unha asociación, eso sí teño que decir, asociación para delinquir. Son dúas asociacións para delinquir. Non vou personalizar, xa digo, pero teño que decirlo claramente. Neste momento os dous partidos están pensados para legislar dunha maneira, de tal maneira que poden roubar sen que haxa ningún tipo de problema. Eso é o que eu considero. Somos viguistas, pero somos viguistas inseridos na Galiza. Somos viguistas que recoñecemos que a Coruña é unha cidade importante da Galiza, é a cidade máis importante do norte da Galiza. Ese viguismo desfasado contra alguén é absolutamente ridículo, é o que nós non queremos. Non somos viguistas porque consideramos que Vigo é a primeira cidade de Galiza e non ocupa o lugar que te corresponde. Somos casi, se pensamos na comarca, somos 400 e pico mil habitantes, dependendo da comarca a quen a decida, por certo, dependendo quen decide, se decide un ou se decide outro. Somos moitos habitantes como para non ter o peso específico no Parlamento galego. Ourense ten 300 e pico mil habitantes, a provincia, Lugo ten 300 e pico mil habitantes, e teñen, non en proporcións, teñen máis representación parlamentar que a propia comarca de Vigo. Resulta que a primeira cidade de Galiza non decide porque somos localistas, porque somos os desfasados. Non son localistas os parisinos, non son localistas os berlineses, non son localistas os madrileños, pero os vigueses somos localistas. Parece ser que eso é un grande erro e un grande fallo. Pola miña parte, eu me declaro aquí agora localista irredento, si eso é ser localista. Temos que defender a esta cidade, temos que defender os dereitos dos veciños e veciñas de Vigo, dos veciños e veciñas de Vigo, de toda a xente que ven de fora, porque moitas veces xa existe ese discurso xenófobo de que os que veñen de fora veñen roubar o traballo e non pensamos que nós estamos indo fora como íbamos cando o franquismo, exactamente igual. Neste momento temos cerebros repartidos por todo o mundo, por toda a Europa.
neste momento é absolutamente vergonzoso. Por tanto, teríamos que conseguir que a Cámara Municipal, o Concello, o noso Concello, fose quen de facer un tipo de traballo que procurase que polo menos grande parte desa xente tivera que volver, porque necesitamos industria, necesitamos industrializarnos, necesitamos que o noso turismo sexa realmente rendible, que o noso turismo non sexa simplemente 4 turistas ou 4.000 ou 7.000 os que foran, que veñen e consumen 4 bocadillos, 4 Coca-Colas e se finita. Temos toda unha industria hoteleira que hai que alimentar, hai que pensar en que modelo de cidade queremos. Hai que decidir entre todos e nos propomos o seguinte: propomos o chegar ao Concello, porque vamos chegar ao Concello, senón non estaríamos aquí pensando facendo cábalas sobre se chegaremos ou non chegaremos. Chegaremos ao Concello por cabezudos, chegaremos ao Concello. O que hai que facer é unha auditoría ao chegar ao Concello, porque todo o mundo debe saber que está pasando nese Concello. Que temos, quantas macetas temos, quantas árboles temos, quanto dinheiro temos, quanto todo temos. Eso é fundamental. E despois, de inmediato, un mes, en 2 meses, non sei, os técnicos decidirán, que non son técnicos, habería que facer un congreso onde se definise o modelo de cidade. Un congreso onde os asentes sociais e os veciños, representación, decidirían e proporían ao resto de veciños e veciñas propostas que irían, por exemplo, á municipalización da agua. Porque se hai un negocio tan importante como a agua, que dá pasta, que dá moito diñeiro, por que pertence a unha empresa privada? Non o entendo. En París, cando gañou a dereita, municipalizou a agua. Non é unha cuestión só de esquerdas, é cinismo puro. Cinismo puro que nos cobren a agua como lle dé a gana, o sea, da igual o que consumas, eu decido o que cobro. O sea, ten que haber un control sobre o consumo de agua. E o beneficio da agua ten que ir para a purificación da agua. A agua é un ben que non se pode manter así con metais pesados, nin con cousas que non conven a saúde. E se está frivolizando demasiado sobre esas cousas. Sobre o lixo, sobre o transporte municipal. Por que non hai barco un domingo de Moaña a Vigo? Que pasa? Que o resto do tempo a xente non viaxa en barco a Moaña, ou non pode viaxar a Moaña porque deciden que non se pode viaxar, porque non dá. Por que pensamos sempre que as cousas teñen que ir é a empresa privada a que facilita as cousas? Hai determinadas cousas que non son negociables. Eu non teño por que ter un carro para viaxar, non ten por que ser obrigatorio por lei, non é obrigatorio por lei. Entón, digo eu, digo todo o mundo. Moitas veces se fai moita demagogia, as novas, e nós pretendemos fuxir totalmente deso, as novas plataformas que se están formando parten dunha idea totalmente asamblear desde o primeiro momento. Agora somos unha asamblea, estamos aquí. Mas ten que haber unha proposta clara e non demagóxica sobre o proxecto de cidade e sobre o funcionamento das candidaturas e dos partidos. Entón, hoxe, a presentación de Vestíbulo Vigo é importante porque é unha toma de contacto coas persoas que foron convidadas e pensamos que nos poden aportar moitas cousas, moita experiencia. Inda que eu creo que con a maioría da xente que estades aquí tiven algunha conversa en algún momento, con todos os que estades aquí, tiven algunha conversa a respecto da cidade, a respecto da economía, a respecto de tantas cousas. Como dixen, non vou dar nomes dos corruptos, nin que rouban, nin de todo iso, porque está na mente de todos e non é preciso decir. Algo esquezo que é importante. A economía da cidade non pode ser, digamos, esas pequenas empresas, esas verduras, esas cenouras, esos pimentos, toda esa nosa economía tradicional, ese mercado, esas prazas que realmente o que tenemos nós temos unha característica que toda a vida podemos comprar eses manxares que se venden nos mercados e que de alguna maneira coas grandes superficies poden desaparecer. Nós temos que lograr que ese tipo de economía continue.
temos que lograr que moitísimas familias viven desa economía, e viven ben, centos e centos de familias. Eso non pode ser suplido por unha grande superficie que ven a vendernos, non digo que, ven a vendernos algo, cada un que ten o que queira. Desde logo non calidade, non a calidade dunha verdura, dun tomate, dunha alface, dunha leituga, dun pimento, que se fai aquí, que se fai muitas veces en Vigo, que se fai incluso na Gran Vía, que se fai en Coruxo, que se fai en moitos sitios de Vigo, porque moitos daqui son descultivados. E entón eu sei, porque estive nas vosas leiras, e sei o que facedes. Facedes un traballo magnífico, facedes un traballo de na cidade, un traballo que me parece excepcional, que habería que dar a coñecer e aprender de todo ese traballo. Sería fundamental. Sistema de la economía de la gente, de su potencia, tradicional. Hai que potenciar ainda máis, non? É algo que é un sistema de vida que leva séculos e que non pode desaparecer, non debe desaparecer. Ademais, pola propia calidade do produto, non só pola maneira de vida, a calidade do produto non. Estou falando con expertos, a calidade do produto non é nin parecido, non? Y hay planes urbanísticos que destruyen las zonas tradicionales Hai outro tema moi importante de que saltemos de temas. Aquí hai muitas expertas e expertos porque están levando luitas enteiras, luitas na lagoa, moita xente que leva anos loitando polos espazos públicos e loitando polos espazos dos veciños e vecinas. Eu creo que toda esa xente ten que ter voz de verdade, porque son expertos en utilizar o territorio usado, o territorio que levamos usando durante séculos, e saben dese territorio, saben os nomes de cada pedra, saben os nomes de cada lugar, saben os nomes de todo, e iso non o podemos perder. Eso es muy importante. Y por último, tengo que decir que necesitamos dinero. Necesitamos dinero porque resulta que somos algo incipiente, pero non só porque sexamos algo incipiente, porque os partidos e porque as candidaturas teñen que ser financiados por veciños e veciñas. Non poden estar financiados nin por empresas, nin por bancos. Porque ese outro problema, un grande problema, está sucedendo neste momento. Que sucedeu durante 40 anos? Que sucedeu desde o ano 75, desde a mesma voce da Vestra? Sucedeu que bancos, cáncer e determinados políticos forman parte do mesmo sistema que axuda somente a dous partidos que son os que manteñen o poder e, como dixen antes, para min teñen que estar ilegalizados. E agora, turno de palabras. Vou te hacer unha pregunta. Eu sou unha persona nacida e penso que todo o mundo vene agora a ver recetas milagrosas. Vigo é unha cidade, eu teño que veterinario. He visto moitas cousas, he visto moito político oportunista e igualmente, non sou funcionario. Eu só quero decir unha cosa. Lo que non se pode é convertir Vigo, o diñeiro do Concello, en unha ONG. Por qué? Porque a cidade pode axudar a xente que está mal, todo eso, pero a cidade ten que crecer. Veñe cruceiro, veñe xente de fora, veñe turismo, e hai que axudar. O sea, eu escoito a xente falar, me parece que nos quere volver ao siglo anterior. Bueno, eu cando un exemplo, cando veo xente, cando veo fotos de Vigo antigo, me gustan, outras non. Digo, bueno, pois son moi bonitas todas e tal, pero algunas veo e digo, vale, pero Vigo non podía ser así.
porque as cidades tienen que crecer. Esto falando de que Vigo creceu de espaldas ao mar, indudablemente sabemos. Bueno, intentamos ordenar. Eu o único que os pregunto é: que vades facer vosotros si poderíades pillar a alcaldía? Dios, non me digades, eu son ateo, non me digades de que vades facer unha ONG, non, a cidade ten que crecer. Eu me río a veces cando dicen, no, as caleiras esas mecánicas non valen. Eu teño 61 anos, tamén quero subir con unha escalera mecánica, que non, en Vigo non se descubriron unhas escaleras mecánicas, están en toda España. Entonces, claro, a xente fala e dice, no, es que os diñeiros desas escaleiras tiñan que ser para outra cosa. E a tomar por o cu, eu tamén tengo que subir, ser... Claro, é que é así, o sea, non ten o progreso, o que ten que tener é un equilibrio. A xente maior, como é, necesitamos tener facilidades para subir, que Vigo é unha cidade de costa. Entón, eu o que quero é saber, en definitiva, que cojones queredes facer? O sea, si vades a tirar todo ou vades a conservar certas cousas que son imprescindibles, por exemplo, para mí. Punto. Como nos ofrece que poner unha escalera nas. Eu non teño ascensor. Como non somos radicalmente civilizados, pensamos que o modelo de cidade non o pode decidir unha só persoa. Vale. Primeiro, as escaleiras pode comportar contigo un exemplo, Javier, la mitad no oímos nada. Vale. Celso está falando da súa preocupación por que modelo de cidade nos pensamos que deberíamos facer. Por exemplo, fala das escadas mecánicas que hai volado ao concello. E eu concordo con... Un exemplo, Por exemplo, eu concordo con ele. Se non pos escadas mecánicas, tens que por outra cousa. A demagogia de decir non se pone, para mí é absurdo, tamén o digo. Agora, eu quero saber quanto custan esas escaleiras mecánicas. Si hai quen as faga máis baratas e mellores. Por tanto, os proxectos do Concello non os pode decidir unha persoa. Concordamos con isto. Perdón, o que penso que hai que facer é retomar moitas cousas que se deixaron apagadas. Vigo por referente en moitísimos puntos, tema cultural, tema industria, etc. Foron cosas que se apartaron, pero penso que hai que retomar todo iso antes de que empece a crecer. Pero tens que pensar que o Concello non ten competencias con industria, o sea, teñe de 0,000. O sea, aquí todos acusamos ao Concello, pero resulta que a Xunta de Galicia a disculpamos que ten todas as competencias. No, todo Dios. Disculpa a Xunta de Galicia. Eu acabo de decir unha cousa. Eu non disculpo Celso, eu non disculpo a Xunta de Galicia. Nin creo que ninguén daqui disculpa a Xunta de Galicia. No. Cuidado, falar de Vigo, que é o que estamos falando, pero non significa defender a Xunta de Galicia. Pero non vamos a seleccións ao Parlamento Galego. Si temos que falar da Xunta de Galicia, entón teríamos varias asembleas continuas. Entón, ya, pero... ou tú sabes ben que non metamos unha cousa que non nos contenta. Sabes ben que aquí hai recursos para dar e tomar. O importante... Metemos os dos na cadea. Exacto, eu non podo meter. O importante é que non decida unha só persoa o que se fai con eses recursos. Nós temos que decidir sobre os nosos recursos, que son nosos. Non vou decir unha empresa. Son nosos. Non vou falar dos casos de corrupción dese señor, porque non son suízo, porque non quero aburrir, porque estamos a aburrir tanta corrupción. O que temos que conseguir é decidir o que queremos para a cidade, e hai sistemas para facelo.
hai sistemas que se poden facer, non é demagóxico. Demagóxico é que hoxe unha asamblea de 100 ou de 50 persoas decidan o futuro da cidade. Eso é demagóxico, porque somos amigos, coñecidos e familias. Por tanto, eso sería tamén nepotismo. Pero todos queremos hacer. Espera, déxame acabar. Nos falamos tomando un vino. O importante é buscar os métodos, a metodoloxía, para que todo o mundo decida sobre o modelo de cidade, porque esta é a cidade máis grande de Galiza. E temos que ter o peso específico político, non só económico. E temos que decidir incluso sobre a autoridade portuaria. Por que nos ponen a autoridade portuaria? A segunda alcaldía de Vigo. Esa é unha autoridade política, por tanto, hai que votar. Ou senón, ten que depender da alcaldía e ter un señor que dirixa, un director técnico, non político. E eso se está utilizando sempre políticamente. Quero dizer, entraríamos en moitos detalles, e o que queríamos hoxe era presentar a candidatura, decidir Vigo e contar, evidentemente, coa opinión de moita xente como a ti, que tens moita experiencia, non? E que se esas veces que non se esas trapacetas. Contar con toda esa experiencia para facer algo, para construir unha ferramenta que nos permita modificar a maneira de decidir sobre a cidade. Volvo outra vez ao da pasta. Aí tendes uns bonos ao sair. Consideramos que unha maneira de continuar co proxecto sería que moitos de vos que falarei, como falamos sempre cando nos encontramos, durante a campaña, mediante unha conta ou mediante o sistema de actividades, de 5 a 50 euros ou ningún. A xente que non te pasta non pode por nada. O sea, cada un decide si pode por ou non pode por. O que eu pido, o que teño que pedir, como eu que para mí non pido, que para os meus filhos, de 5 a 50 euros. Aí hai uns bonos para que queira facer esa chega. Perfecto. O que si vos pido, por favor, é que tamén deixedes os vosos dados, porque esta vez foi bastante complicado. Eu falei con moitos de vos, personalmente, mandei correos, pero sería máis fácil que se fixera unha maneira mecánica, ainda que despois falásemos personalmente. Bueno, moito máis, se alguén quer dicer algo, estoy a ver. Tens un programa para aparear. Temos un manifesto feito e o programa concreto, ainda que vamos a presentar un programa de mínimos, pensamos que ese programa para cidades o teñen que facer os vecinos e vecinas de Vigo. Si falamos de escaleiras agora, sería ridículo. Temos que saber cuánta pasta temos, onde temos as maquetas, as bandeiras, para decidir o que queremos facer. O noso patrimonio arquitectónico, o noso patrimonio de todo tipo, con os agua, con os transportes. Iso non é demagogia. Demagogia é deixar que unha asamblea só decida o futuro da cidade. Iso é demagogia. Ten que ser toda a inmensa maioría da populación quen decida o que facer cos nosos recursos. E iso se pode sistematizar. Non é nada complicado. Existen móviles, existe internet, existe incluso urnas para que a xente poda votar os máis vellos que non utilizan ni móvil ni internet. Pero hai que facilitar as consultas. Hai que consultar a xente. Non somos tan listos. Outros parece ser que sí, que somos listos. Nós non somos tan listos. Hai que consultar a xente para decidir o modelo da cidade, todo o que do turismo, do comercio, do pequeno comercio, da industria, de criar postos de traballo. O que necesitamos é criar postos de traballo. Non vale iso de decir que non temos competencias. Temos competencias, porque cando hai pasta, hai competencias. Tamén hai incompetencias. Ben, bueno, nada.